occidente chao falarse diferencia. Do que falan en Italia y en Romania y en Provenza. Ya no podemos llamar de lengua latina esta fala. E llamamos de galego para poder diferenciarla. Toda gente de esta tierra sin ninguna distinción falan esta nova lingua que o idioma da nación é. Os clérigos inda escriben na antiga lingua romana, pero o povo non atende pois xa queda enroxana. Alá polo 1200 a lingua que hoxe falamos comenta a ser escrita por poetas e notarios. Falan en lingua galega, reis, labregos e señores, e os abades dos mosteiros e os soldados e os doutores. Unha grande poesía cantase ao son das violas polas prazas de Santiago, por Toledo e por Lisboa. Agres cantigas de escarnio, doces cantigas de amores, resplendían como xemas no cantar dos trovadores. Rey Alfonso de Castela cantaba Santa María, las palabras más hermosas que la nos aterraría. Rey Denis de Portugal, eu amigo da agricultura, na nosa lingua cantaba con extremos de dozura. Martín Codazo de Vigo, Airas, Núñez e Mendiño, dicíamos seus cantares nas terras que baño niño. Pero me ojo trovaba do cervo que auga volvía, velidos decires que os sentidos suspendían. A luz máis bela de Europa resplendía en Compostela, como en terras de Occitania donde viña tanta estrela. Historias de cabaleiros e miracles de Santiago en galego se contaban y as batallas dos troianos. Y ordenanzas se escribían de troianos.